É un momento para falar de cine nas crónicas cínicas de Radio Culleredo. Imos falar nos mindeiros minutos de cine ou de series de televisión. O protagonista comeza xa a partir de agora a ser Fernando Sampedro. Que tal, compañeiro? Moi bons días. Moi bons días, aquí estamos, unha semaniña máis. Sí, hoxe vai nos tocar aí series de televisión, non? Que creo que fai aí un tempiño xa, que, bueno, fomos comentando algunhas, e polo medio, entre dúas películas, unha serie, pero bueno, hoxe temos 3 series, a ver se nos dá tempo a todas, Vale. a comentar un pouquiño así todas, pero que bueno, pues hai cousiñas interesantes, se están estreando, pois tamén cousas polas que, polo menos, que merece a pena botarlles un vistazo. Logo, o resultado final, pois pode ser moi bon ou non. Bueno. Pero para eso estamos aquí. Que galego. Pode ser moi bon ou non, depende. Ou non, Depende. claro. Home, sí, eu de Albacete non son, Oye, por certo, que non me esqueza despois lembrar que esta semana é a semana do cine. Esos días de cine sí, que sale máis baratiño ir ao cine. Así que, xa que estamos falando de cine, que esta semana, se quere a nosa xente, os nosos ouvintes e as nosas ouvintes teñen un momentiño polas tardes, ao final da xornada, poden ir a ese noble pasatempo que é meterse nunha sala grande, rodeados de xente, ás veces non tanta xente, pero a escuras, e ver con esa maxia que ten especial, pois ver unha película no cine, e non vela na tele. Sí, claro que sí, aínda que a carteleira actual non motive demasiado, polo menos pos veteranos, para a xente nova, pois creo que un pouquiño máis. Home, pois ver Lilo e Stitch, ou como entrenar a tu dragón, ou... bueno, esta que hache de gustar a ti, a de Valerina, porque é do universo de John Wick. Sí, pero estes días está xa estrenada nos cines, porque estes días estaba lendo eu a publicidade nos xornais da festa destes días, e fala máis, non sei se fala de Valerina, o mellor se estrea esta semana que ven, pero as que están... Estrea este venres, eu creo que se estrea este venres día 6. Sí, pero non lle chega, porque a festa do cine remata o xoves, pero sí, o mellor... bueno, claro. Podemos ver Misión Imposible, o derradeiro capítulo, a que din o resurdir de a Marvel con os Thunderbolts. Sí, bueno, eso hai que velo, Bueno, dice. Teño que comprobalo, teño que velo para comprobalo. Exactamente, eu tampouco me fío. Tamén falan de que en algunhas salas podería aínda estar en cartel The Sinners, os pecadores. Bueno, hai algunha cosiña así. Bueno, esa quizá das que mencionamos, para min sería máis interesante. Bueno, pois a ver se algún destes títulos, algunha ointe, pois ten un pouquiño de tempo e va a disfrutar do cine como se merece, nunha sala grande, a oscuras, e como debería ser sempre. Pero bueno, decías que hoxe o protagonismo para a tele. Por onde empezamos? Hoxe, mira, xa que é a semana do cine, aquí vos sempre a contracorrente, e falamos de series. Claro que sí. Bueno, pues a que máis rabia che dera, e logo vamos para o final a que te gustou máis. Pois hai unha que sí me dou moita rabia, porque me esperaba bastante e me encontrei un cuasi truño que de agárrate e non te menees, Vale, a ver, estou temblando xa. Calé? Mira que lle tiña eu ganas, pero claro, logo vendo... Bueno, pois tristemente é unha serie española, ademais, que nos la vendían como un true detective a española, dirixida por un tipo que sí ten prestixio, ten reputación, leva moitos anos nesto, pero todavía sigue sin aprender a como narrar, que é Enrique Urbizu. Un reparto encabezado pola maravillosa Maribel Verdú. A serie se chama Cuando nadie nos ve. Se vendía tamén que o tráiler prometía moito, as expectativas estaban altísimas, parecía que ademais ambientado en Morón de la Frontera, con moita iconografía durante a Semana Santa, con toda a iconografía religiosa moi presente, non? Bueno, visualmente, bueno, xa digo, polo que se veía no tráiler, parecía unha cousa que iba a ser espectacular. E se queda todo en agua de borraxas, de borralla, porque unha serie
aburrida, profundamente aburrida, con Maribel Verdú facendo o que pode por sacala a flote, a base de personalidade, pero que xa chega un momento aí hacia a mitade da serie que ela misma dimite. Ata aquí hemos chegado. E eso se nota, non? Claro, claro que se nota. Un guión que non quero desvelar nada, pero que fai augas por todas partes, inconexo, mal narrado, sobre todo mal narrado. Se agradece que os episodios non sexan longos, a verdade, estou harto de series españolas na que cada episodio dura 1 hora e cuarto. Eso é insufrible. Mo partes en dous vale, e xa compro. Pero eso é larguísimo. Aquí nesta serie de Cuando nadie nos ve, disponible en Max, en HBO Max, son episodios de entre 35 e 40 minutos. Menos mal, por outra parte, menos mal. Porque, bueno, o único que se pode decir é que visualmente que la fotografía es moi bonita. Que xa sabemos que eso quere decir que te aburriches como unha ostra. Bueno, ás veces é bonita en algúns filmes e boa. Sí, pero se te fixas nela é porque o resto non che chamou moito a atención. Entón, pois, bueno, non sempre saen ben as cousas, está claro, pero é que entre esta e outra que vou meter neste mismo lote, o sea que son, hoxe vamos a falar de 3 series, pero en realidad son como os mosqueteiros, son 4. Bueno, vale. No, pero mira, a liquido tamén rápido, porque é igual de mala ou peor que Cuando nadie nos ve, e que tamén é española. Desta tanda non houbo sorte coas españolas. E mira que eu son o primeiro defensor neste programa, pero sei no, sí que o eres, sí, pero cando non sai, non sai. Bueno, a outra é Legado, unha especie de Succession versión cutre Spanish, con José Coronado intentando repetir o éxito de Vivir sin permiso, interpretando a un magnate, neste caso da prensa, un William Randolph Hearst de Patacón, que despois de estar 2 anos prácticamente retirado debido a superar un cáncer, pois volve a facerse cargo do emporio familiar para encontralo feito uns torros por culpa de seus fillos, non? E a partir desde aí. Bueno, tamén diálogos ridículos non, o seguinte. Vale, un reparto no que eu lle teño moito cariño a unha actriz como Belén Cuesta, me parece unha tía moi divertida. Logo como actriz é outro tema, ollo, non estou valorando, aí se me impón a persoa por encima da persoaxe, non? Pero que sempre fai o mismo. Aquí este papel que lle deron, quizá non era a actriz apropiada para facer, unha das fillas, non? De José Coronado, e bueno, pois sigue sendo Belén Cuesta con todo o bon e o malo que lo conlleva, non? Pero xa digo, non era a apropiada. Bueno, pois naufraga como o resto da serie. Que tamén ten de bon o mismo que decíamos de Cuando nadie nos ve, que son episodios sobre 35 ou 40 minutos, ainda que sexa de plataforma distinta, neste caso Netflix, unha serie máis con aspiracións, bastante pretenciosa, igual que Cuando nadie nos ve, é que, aínda que sendo de 2 temáticas diferentes, os resultados son paralelos. Me fastidia decirlo, a verdade, porque son 2 series que tiñan potencial, joder, perdón, para... Se nota que estás dende dentro, estás disgustado. Sí. 2 series que tiñan potencial para ser moito millores, a pouco de pulir a narrativa, pero quizá en outras mans, en mans de directores máis novos e máis competentes, pois houberan dado mellor resultado. En fin, 2 decepcións para finalizar, tanto Legado como Cuando nadie nos ve. Así que desta volta, as series españolas, error. Esperaremos a ver que se estrea esta semana, outra que, bueno, me ten boa pinta, pero xa vou empezar a desconfiar que é Matices, cuyo argumento pues me recorda un pouco aquela película que creo que comentamos neste programa,
que era Bajo Terapia, con Malena Alterio e Alexandra Jiménez encabezando pois un interesante reparto, non? Bueno, pois esta Matices, a piques de estrenar, xa digo, en Sky Showtime, pois, bueno, presenta un argumento que pode recordar, logo veremos, a ver, igual pode ser rolo é totalmente diferente, pero bueno, haberá que botarle un vistazo a ver se nos resartimos deste mal sabor de boca que nos deixaron estas dúas series españolas. Bueno, o sea que as series españolas hoxe se levan, desgraciadamente, os premios Razzi do programa e o resto son de fora, non hai ninguna española que se salve, entón. Vamos na zona templada, da nosa zona templada, hoxe é para unha serie americana, porque xa che digo que a zona quente, a zona noble, que esta semana pois estará ocupada por unha serie inglesa, pero ainda estamos na zona templada, que ocupa unha serie que en realidade non era necesario que a fixeran, pero xa que a fixeron, pois houbo que vela, non? Estou falando de Dexter, Pecado Original. Ui. A ver que resulta deso, Bueno, xa sabemos a premisa, despois de 7, 8 temporadas, que foron incluso unha que se estreou anos despois do final da serie, de Dexter, ese famoso asesino en serie forense, non? Que o Robin Hood dos asesinos en serie que solo mata a quen o merece. Mata a outros. Bueno, a quen cree el que o merece, vamos. No, bueno, a verdade é que hai que darlle a razón, hai que darlle a razón. Solo mataba outros asesinos. Efectivamente. Os que a xusticia non podía chegar a eles. Bueno, sí, pois agora Dexter, Pecado Original, nos conta a adolescencia de Dexter e a súa familia, o seu pai, que na serie estaba interpretado por James Remar, aquí é Christian Slater, que interpreta o seu pai, a súa irmá, e bueno, pois o resto de personaxes compañeiros da comisaría, interpretados por outros actores, porque claro, son como 20 e pico anos máis novos. E outros personaxes novos, como por exemplo o que interpreta Patrick Dempsey, salido de Anatomía de Grey, despois de moitos anos. O señor Macizo, que lle chamaba público. Ai, sí, eso non lo sabía. Sí, Mr. Macizo, sí, señor, según para o público femenino é coñecido así. Sí. Bueno, pois non sei se este papel de granxeará novas fans, o dudo, a verdade é que o dudo, pero bueno, todo pode ser. Bueno. E bueno, pois xa digo, é unha serie que non era necesaria, pero xa que está, xa que se ve, pois polo menos te entretés. É punto pelota, previsible, máis ou menos orientada como un procedimental no que en cada episodio pois Dexter ten que facerlle frente a parte de a súa son os seus primeiros días na comisaría de policía cos seus compañeiros, non? Bueno, as conversacións con seu pai sobre o seu problemiña interior, e bueno, pois non aporta nada, a verdade, pero resulta entretida que, ao fin e ao cabo, é o que se trata. Se vos gustou Dexter original, bueno, pois non está de máis botarlle unha ollada, pero intrascendente, para pasar un bo rato, simplemente, recuperar ese personaxe que levou os altares Michael C. Hall, que era bastante máis inquedante que o actor que o interpreta de novo. Sin embargo, a que está moi ben é a actriz, non recordo o seu nome, que fai de irmá. Esa verdade é que está moi ben, moi arrolladora, con moito carácter. E bueno, pois Christian Slater facendo de Christian Slater. Nin máis nin menos. Tampouco lle imos pedir máis a estas alturas, non? Bueno, unha recuperada, facía tempo que non había por aí, Sarah Michelle Gellar, o sea, Buffy la cazavampiros. Exactamente, iba a decir... xa convertida, o tempo non a tratou demasiado ben, mira que é bastante non, ten 48 anos, pero digamos que parece maior que a nós, incluso. Bueno, entonces moi maior. Pois se parece maior que a min...
Quedei ben aí, pero ten como 10 anos menos, o sea que... Sí, terá, claro, sí, terá, sí, efectivamente. E a actriz pero que fai de irmá de Debra Morgan é Molly Brown, me parece. sí, efectivamente, moi ben descoñecida ata o momento, pero bueno, aquí a Oye, verdade... por certo, pasa como en Cuéntame, a serie a narra o actor original, como si fora Sí, claro, claro. non me acordo que se chamaba o Michael rapaz. C. Hall. Sí, no, pero digo, o rapaz de Cuéntame, non me acordo como se chamaba. Carlitos. Carlitos, pero neste caso con Carlos Hipólito, fíjate, é o propio Michael C. Hall é o que narra Sí, cada é o episodio, narrador, ¿no? sí. É o narrador, Está sí, ben, sí, sí. está bonito eso, a mí me gusta eso. Pois mira, ao mellor acaba caendo a serie, que eu son un fan da original, Bueno, no, e logo dentro de pouquiños meses teremos Dexter Resurrección, a secuela. Pero que aparece o fillo de Dexter ou que? Aí, igual non morreu, Pero morrerá, porque eu non vin as últimas tempadas, amigo, pois ponte o día. Bueno, teño que ver moitas entonces. Vale. O sea que recomendamos para pasar o ratiño Efectivamente. ben, vale. Dexter, pecado original. Tomo nota. Toma, como decía Mike Hammer. O E gran Mike Hammer. grandísimo. E nos queda entón a boa, a potente, ou non tanto? Bueno, a ver, digamos que desta tanda é a máis interesante. A menos mala, ibas a decir. Non, a ver, está francamente ben. Non é a serie definitiva, nin a millor do ano, nin siquiera a millor do mes, se me apuras. Pero sí é unha boa serie. Ainda que empecé a vela así coa cexa un pouco fruncida, porque estou un pouco hartiño de que en 2 de cada 3 series aparezca Stephen Graham. Bueno, a ver, está en como dices ti, hype, ¿no? É un hype o de Stephen Graham. Bueno, home, a ver. Non sei se te lembras unha que recomendaches ti, que eu vira porque a recomendaras ti, que era, non sei se era Cadáveres ou algo así, que era inglesa. Bodies. Sí, e aparecía ele, a verdade a min o recuperei un pouco, non? Porque levamos anos eu sabía quen era, deses actores que non te acordas deles, pero que cando os ves dice, xa o vin en algún sitio, non? E bueno, tiña un peso específico na trama. Bueno, a partir de aí recuperei un pouquiño a Stephen Graham, o sea que agora está en demasiados sitios a ver, non? Eu creo que sí. Pero bueno, este quizá destes últimos papéis, millor co de adolescencia incluso, me parece este o que fai en 1000 golpes, que é o título da serie da que estamos a falar, non? Pues a min gustoume en adolescencia moito, sorprendeume, me pareceu mellor actor do que yo esperaba ou lembraba, cuidado. Aquí, a ver, é un rexistro tamén totalmente distinto, pero bueno, eu prefiro que xa sabes a miña manía por adolescente. Bueno, deixemos de lado ese bodrio. Centrémonos en 1000 golpes, que é unha serie, bueno, de ambientación absolutamente perfecta, creada por, como se chama, home, o creador de Peaky Blinders. Non me sae agora o nome. Pois se me preguntas a mí malo porque non sigo esa serie, que sei que é unha serie bastante potente. Non, eu a deixei despois da segunda tempada, porque xa me parecía rizar o rizo é máis do mismo. Pero recoñezo que era unha serie, unha boa serie, non? Bueno, pois do creador de Peaky Blinders, Steven Knight, efectivamente. Pois nos chega esta 1000 golpes, que é unha miniserie de 6 episodios, producción británica, na que se nos conta, ambientada na Inglaterra victoriana no ano 1880, se basa en unha serie de personaxes reais, de feito existiron, claro, se son reais, existiron. Bueno, valga a redundancia. Bueno, pues que eran un grupo de mulleres ladronas, estafadoras, picaruelas, que se facían chamar as 40 elefantas, non? Entón, pois, a líder, interpretada magníficamente por Erin Doherty, nun personaxe no que eu, ao longo dos 6 episodios,
me acordaba e non deixaba de pensar en Christine Milioti. Debo ter unha especie de obsesión con esa muller, porque me imaginaba nese papel levando todo por diante. Porque, a ver, Erin Doherty está ben, claro que sí, pero hai certos momentos nos que pedía un pouco máis de carácter, de personalidade, non? E aí sería onde se impoñería Mrs. Milioti. Estuve en toda a serie pensando que, bueno, si esto fuera con Milioti era a serie do ano, seguro. Bueno, si tes certa sí. tendencia que te gusta, vamos, a Milioti, que te parece unha boa. Sí, unha actriz que me impacta incluso nun dos episodios desta tempada nova de Black Mirror, pois tamén anda por aí, non? Bueno, pois aquí non a temos, pero temos a Erin Doherty facendo, xa digo, un moi bo papel, unha cousa non quita a outra. Bueno, pois Stephen Graham interpreta a súa némesis, porque aparte do mundo das 40 elefantas, pois tamén encontramos nestes baixos fondos londinenses desa época victoriana, pois encontramos tamén o boxeo ilegal e a súa progresiva transformación en boxeo legal, non? Daquela, pois, boxeaban sin guantes, en sótanos, en clubs, bueno, un pouco el club de la lucha versión século XIX, non? Pero xa estaba a cousa importada de Estados Unidos, pois poñer guantes e facer a cousa un pouco máis, era un deporte ademais das clases altas, non? Bueno, pois todo eso o vemos reflexado en nesta 1000 golpes, a Thousand Blows, o seu título original. Bueno, pois, home, é unha serie pulcra, xa digo, perfectamente ambientada, tamén cunha fotografía excelente, aínda que aquí non te aburres. Aínda que, bueno, evidentemente se nota que hai moito estudio e moita pantalla verde, non? Moito croma, é normal. Pero bueno, magníficamente interpretada, que incluso nos deixa a porta aberta para unha posible segunda parte. Veremos a ver si se fai ou non. Pero bueno, é unha serie, digamos, con aspiracións de ser prestixiosa, pero moi consciente, unha serie moi consciente tamén de que, sabedora de que están ofrecendo un bo produto, non? Que teñen un bo produto, un bo material, unha historia interesante e ben contada, sobre todo ben contada, entre mans, non? Sabendo dosificar o suspense, pois un pouco de retrato social por aquí, un pouco de retrato personal por alá, un pouco de violencia, bueno, fluctuando entre xéneros de maneira excelente, facendo as transicións entre eses xéneros de maneira que ti como espectador ni no notas, é todo moi natural, moi fluido, non? E bueno, pois, xa digo, sin ser tampouco a octava maravilla do mundo, sí, é unha boa serie, unha moi boa serie, que bueno, se ten continuidade, ben vida será. Xa digo, destes últimos papéis, para min, o mellor de Stephen Graham, Erin Doherty, sobre todo as escenas, non son moitas, pero as escenas que comparten eles dous, pois son de alto voltaxe, non? En todos os sentidos. E, bueno, pois é a nosa serie favorita deste programa, polo menos. Bueno, pois a mí me chama a atención que tamén sae, igual que sae Stephen Graham na adolescencia nesta serie, a propia Erin Doherty tamén repite, decir, a ver se que produce el tamén ou algo, entón a levou tamén da outra serie ou que? Tiña un papel secundario en adolescencia, é certo. Sí, bueno, non tan secundario, porque no último capítulo está case de protagonista, é dicir, pero bueno, quero decir... Sí, pero é que xa me olvidei da adolescencia. No, xa. Quero decir... borrala do disco duro, do meu disco duro. Efectivamente, pero bueno, quero decir que hai ao mellor algo terá que ver, é casualidade que dos actores non na mesma serie compartan, bueno, pues haberá que vela, si lo dice Fernando Sampedro, eso ten que ir a misa. Bueno,
Home, nós nos fiamos de ti, por eso falas aquí, porque nos fiamos do teu criterio e nós pois aconsellamos aos ointes que xa que nos escoitan, bueno, que se fíen, que normalmente acerta Fernando, ten bo criterio, así que pois esta semana nos levamos dúas series españolas que ao mellor non están tan afortunadas, unha serie americana e unha serie inglesa que quizáis sea a mellor das propostas e que non, sí. eso sí, non nos poden facer esquecer que esta semana temos a oportunidade de ir ao cine, gastarnos pouquiños cartos e polo que nos custaría tres, normalmente, pues por unha entrada normal, sería para ver esta fin de semana, pues tres películas, prácticamente. Claro. Creo que son 3 euros e medio, ¿no? O que vai. Sí, o 3,90, non estou seguro. Pero vamos, que merece a pena, sí. que merece a pena meterse nesa escuridade dunha sala de cine e disfrutar de verdade dun espectáculo que a nos move a paixón. Fernando, falamos a semana que ven de cine e de música esta semana, vale? Vale, perfecto. Pois moitas grazas, como sempre. A ti. Unha aperta. Unha aperta hasta pasado mañá. Hasta logo. Chao.